Ramón ha bajado al súper a por mandarinas y ha comprado aceitunas, 2 bolsas de patatas, un donut de chocolate. Y al final no ha comprado las mandarinas. Pues como hubieras hecho tú. 21 de marzo, Día Mundial de todas esas personas que son tan como tú. Este 2025 as campañas de sensibilización das entidades de apoio ás persoas con síndrome de Down tiran da retranca para botar abaixo os estereotipos que dificultan a súa inclusión a todos os niveis. Pero máis aló destas ficcións realistas, as organizacións Down aproveitan a celebración do seu día para visibilizar as persoas con síndrome de Down que día a día van abrindo portas cara á inclusión real. Carla e Álvaro son artistas. Ela decantouse pola pintura abstracta e el preferiu facer retratos de inspiración cubista. Es el Picasso, me gusta a mí. Con la pintura, imagino, me relaja mucho. As súas familias apoian dende sempre a súa expresión artística como vía de inclusión. A nai de Álvaro e eu, pois, temos esa inquedanza sempre de mostrar un pouquiño o que fan para que eles tamén se sintan apoiados, recoñecidos. Me gusta que venga a ver mi obra. Participaron en algunha exposición na que ninguén sabía que tiñan o síndrome de Down, porque non iban co cartel ese, sabes? Entón, eso a min sería, por exemplo, unha das cousas que máis me gustaría. Sin cartel. Borja tamén vai sen cartel. O seu lema é ser un máis, como a todos. Para el, a vía de expresión e socialización sen límites é o deporte de competición. Participa tanto en campeonatos para persoas con discapacidade como nos estándar para reivindicar de facto a inclusión no deporte. Yo voy a competir muy fuerte, ¿sí? Y voy a ganar a todos. Lucha igual que o que vai ganar. Entonces él lucha contra sigo mismo e o que quere de verdade é pasar meta. El pasando meta síntese realizado. E a el venlle de maravilla porque ten compañeiros que non só ven a competir, que o chaman para ir a tomar un café, para salir. Menudo vaso de café llevas, te va a sentar bien tomarte eso. Cariño, tengo 28 años, he estudiado, trabajo en tu misma empresa. ¿Hasta cuándo me vas a tratar como una niña? A inclusión laboral é outra das grandes metas das persoas con síndrome de Down. Carmela acaba de abrir unha nova porta nesa liña, converténdose en emprendedora co seu propio negocio. Me llamo Carmen, tengo 23 y hago joyas. Sí. ¿Por qué tú qué eres? Empresaria. Hago pendientes y pulseras. Anda. Mira. Coa súa tenda recentemente inaugurada na Coruña, Carmela incorpora a vía do autoemprego como saída laboral no colectivo Down. Que chulada. Onde se leva xa máis camiño andado é no emprego con apoio. As entidades do movemento Down teñen programas de inserción e acompañamento, como o que fixo posible que Sara leve xa 2 anos traballando como auxiliar administrativa no Departamento de Ciberseguridade da Axencia para a Modernización Tecnolóxica de Galicia. Teletraballo 3 días na casa e outros 2 días vengo a la oficina y me encanta que estoy haciendo, estar con los compañeros e con la ayuda de Irene. Ao principio eu acompañaba todos os días para axudarlle a aprender como facer cada tarefa e axudarlle a como comunicarse ben cos compañeiros de traballo. Cada vez abrimos un pouquiño máis as portas e sí que vemos que sí que é unha inclusión máis real.